Exipto suma un novo éxito coa súa segunda foliada. Centos de persoas achegáronse ata a parroquia boirense para desfrutar da música tradicional e do que xa é un clásico desta festa, o bocadillo de luras. O pasado xoves a Comisión de Exipto presentaba a segunda edición da súa foliada con altas expectativas de asistencia. O evento non foi para menos, con centos de persoas que se achegaron ata o Centro Social de Abanqueiro para desfrutar da música tradicional. Mais de 100 músicos e grupos locais amenizaron a tarde aos alí presentes coas súas voces e composicións. Unha vez rematada a parte máis clásica do evento, foi o turno do toque moderno da banda DJ Maruxa e Coralia, que coa súa música puxo fin a unha festa xa instaurada no calendario local. Pero, sen dúbida, un dos grandes protagonistas da xornada non foi só a música, senón o bocadillo de luras. A organización volveu vender centos de unidades aos alí presentes e, conscientes de antemán da alta demanda que tería este prato, non escatimaron en gastos na súa preparación. A Comisión de Exipto mira xa o 2026 para repetir unha festa que de seguro sumará novos seguidores.